auga. Bueno, vamos por partes. Vamos a gravar varios legados do Tibu. Bueno, aquí estamos. Día non sei que de Dumbría. Isto é Dumbría. Se non chove non é Dumbría. E aquí estamos facendo o legado do Tibu. Kilómetros xa non sei. 84, vamos. 84. Siga a costa, eu estou un mal desarrollo. Vou ir jodido. Bueno, isto é porque me nominou o presidente do Club de C, Antonio, que está aquí precisamente correndo esta marcha. Eu vou nominar a Fede, que tiña que estar aquí e non está. Carallo, un bus. Como é o apellido? Federico Pérez, estás nominado. Quiteille a exclusiva a Marcos, non pasa nada. A Santi, Santiago Villamarín, que non está aquí, tiña que estar. E a Lara, que outro día díxome que se estaba escaqueando e que non o facía. Pois ala, jódete e falo. En realidad é para que te jodes e o fagas. Bueno, eses eran meus. Vamos aos de Marcos. Deixo a mí. Vale, hola. A mí tamén me nominou Antonio, o de aquí o de C. Tamén me nominou Federico Pérez, que estaba aquí. E tamén me nominou Rubén Prieto. Vale. Tedes que entender que estaba entrenando e non tiña tempo para andar facendo tibus. Pero aquí xa estamos, ahora mismo levamos 80 km de tibu xa. E bueno, que me parece unha iniciativa estupenda, estupenda. Isto hai xente que, joder, non ten a costumbre de andar bañándose. Vale, joder, las 86 xa, non? 86, estamos subindo este. O sea, notas, Sí, vai ver. Mira, vou nominar a Núñez Fijo, vale, porque non vin así tampouco que sei, joa, pa pouco de cachondeo. Eso. Vou nominar a... Joder, ui. Excusábamos caer. Que nomino? Vou nominar a José Antonio Toriñán, que xa non ve películas. Desde que hai o legado de Tibu, pois bota vendo legados de Tibu, levase unha semana. E vou nominar a... Tedio Carrera. Tedio Carrera por cubrir esta etapa. Está aquí, anda por aí. E bueno, pois é isto. Isto é o que hai. Ahora xusto que tal, para de chover. Pero bueno, vamos a ver. Era toda broma, vai un puto pelotón aí detrás. Vale. Bueno, pois nada. Era isto, nos seguimos no legado de Tibu. Damos unha molledura boa. Estamos a 6 de junio. Pois venga, aí ven. Chao. Bueno, hai que dicir que estaba chovendo moito máis que agora, Eso. Te deixo aí. La coña estaba guai. Dale. Adiós.